asesinadas deberían estar aquí ou en calquera outra praza. Deberían estar vivas, pero non están. Que hai razóns e culpables máis aló dos seus asasinos. O feminicidio é a punta do iceberg, e baixo este feito extremo agóchanse toda unha serie de violencias e discriminacións machistas coas que pretenden construirnos como mulleres ao seu gusto. Denunciamos dende aquí a violencia dos mal chamados micromachismos, que nada teñen de micro para os que os padecemos, a hipersexualización e cosificación dos nosos corpos, a desigualdade social e económica, a relegación ao traballo non remunerado dos cuidados, así como a precariedade laboral, o acoso sexual nas rúas e nos traballos, a dispersión xeográfica, as dificultades de emancipación, o empobrecemento e todos os obstáculos que temos para construir os nosos proxectos de vida. O heteropatriarcado quere nos sumisas e caladas, pero nos levamos séculos berrando e loitando e ímolo derrubar. En todo o mundo, as mulleres organizanse para loitar contra este sistema que nos ningunea e asasina. Xuntas, como estamos hoxe, seguiremos construindo este movimento feminista amplo e diverso, onde todas poidamos sentirnos incluídas, acollidas e empoderadas. Non estamos soas, temos o...